Que la percuterapia no es una diversión, es una ciencia que se aplica de forma divertida. Así se resume nunha soa frase o que prepara o seguinte obradoiro do programa A Vida é Movernos. A iniciativa da Concellería de Deportes Pontevedresa recorre desta volta a percuterapia na procura do benestar. Un taller que nos permite enriquecernos tamén desde un punto de vista sensorial, ademais de traballar a relaxación, o coñecemento personal, dende a percusión corporal, a alternativas vocais, tradicionais. É dicir, trátase de buscar, sobre todo, o benestar mental, o benestar emocional, disfrutar, pasar un rato agradable, aprender. Da man de Pedro Campos, os asistentes coñecerán as principais técnicas de percuterapia. Saberán que poden empregar o seu propio corpo, diferentes obxectos, instrumentos e incluso a boca para facer percusión e romper as cadeas de pensamentos que lle xeran ansiedade. Lo que vamos a hacer en este taller, sobre todo, es pasarlo bien. Vamos a pasarlo bien y el que venga se va a ir mucho más contento de lo que llegó. Serán dúas sesións os días 29 de outubro e 5 de novembro. Comezarán ás 6 da tarde en grupos de entre 15 e 20 persoas e aínda que o plan B en caso de chuvia e a Casa Azul, nun principio celebraránse na Alameda. A través deste programa de A Vida é Movernos queremos aproveitar os espacios públicos para loitar contra esta situación de tristeza e contra esta situación de depresión que nos deixou a pandemia. Recuperar as ganas de salir da casa, de encontrarse, a toparse con xente. As inscricións onde balde xa están abertas no email camposacostapedro@yahoo.es.